A que repartía o pan, miña tía Cesárea. Chamábase Cesárea Iglesias Blanco, que era que repartía o pan co carrillo e viña polas portas, viña polos camiños, que antes non eran carreteras, eran sin asfalto, había pedras. Traballaba nunha panadería en San Andrés, entonces tiña que repartir o pan, e entonces tiña un cabalo e un carrillo, e o cabalo chamalle Pedro. E viña por aí polo lugar, pola parroquia, a vender o pan. Todas as mañás salía. E cando era a Pascua, pois antes os afillados dabanlle un pan trigo, porque como non había pan de trigo, comíamos só polo día da Pascua. Que era a Pascua que nos daban os padriños, era unha boliña de pan de trigo. A ver, viña a Santa María de Xeve, iba hasta Campo Lameiro, e de volta, levaba a palla para o cabalo, onde paraba, daba un pouco millo ao cabalo, e despois todo o día, de na mañá hasta que acabara o reparto. Depois salía a 6 da mañán ou a mañán do outro día, e volvía a facer o recorrido, así, hasta que cerrou a panadería, hasta que despois xa ameazaron a vir os coches e xa non usaron os carrillos, pero botou moitos anos, jubilouse. Era moi conocida, era a que había por aquí, por estes sitios, por todo Santa María e San Andrés. Entón, claro que era moi conocida, paraban e cambiabanlle, mira, darme medio quiliño máis de pan e douche un repolo. Cambiaban o repolo por unha boliña de pan, ou mellor, ou unhas cebolas, ou dabanlle así a ela, aunque sea unha garrafa de viño, ou unha botelliña de aguardiente. Entón ela se podía traer un pouco máis de pan e cambiaban, intercambiaban unhas coas outras, coas cousas.